Na súa andaina polo país, a Irmandade da Sanidade Galega chegou ás terras de Valdeorras para rendir homenaxe ao médico don Gonzalo Gurriarán Gurriarán. Os actos comezaron coa descuberta dunha placa na rúa Manuel Quiroga, onde el tivera o seu dispensario médico. Pensamos que Gonzalo Gurriarán foi un home que, cruzado por esas tres liñas que ten falado e se teñen publicado del, de a súa querencia importante por o que foi o seu proxecto frustrado, a investigación, que despois co tema da Guerra Civil, depois a súa loita e a súa implicación nese exilio interior que padeceron moitas persoas despois do conflito, pero el foi quen de reaxir desa situación e poñerse ao día e incluso ser pioneiro en cousas tan importantes como foi, por exemplo, a loita por a mellora do medio ambiente, a loita por o tema da mellora da atención sanitaria e ese tema que hoxe está tan oscurecido como é todo aquilo que tivo que ver co estado do bienestar. El foi en ese aspecto pioneiro. Tema do sistema, a defensa do sistema sanitario, o tema do humanismo na atención aos pacientes, a cuestión pioneira como foi xa naquele momento a defensa do medio ambiente e a recuperación todo do que eran os montes de Trevinca e arredores, ese compromiso que en ese momento hoxe en día está a actualidade, a ecoloxía, e depois tamén outro aspecto importante que foi tamén dentro do estado de bienestar o tema da súa pelexa por o tema educativo, o seu compromiso tamén co tema das escolas e a construción das novas escolas. Polo tanto, eu creo que hoxe este descubrimento desta placa é un tema ben merecido e a Isaga está moi orgullosa de estar hoxe aquí en Valdeorras rendindo este homenaxe. O alcalde do Barco, don Alfredo García Rodríguez, manifestou na súa intervención o orgullo que o pobo de Valdeorras sinte pola figura do doutor Gurriarán. Si alguna frase definiría a Gonzalo é o seu compromiso ca sociedade. En todas as súas facetas, como ti puxeches de manifesto, no tema sanitario, no tema medioambiental ou no tema educativo. Polo tanto, para o Barco, hoxe é unha honra para todos os barquenses este novo acto que dende o Concello, neste caso fuches vos, eu teño que recoñeceros, quero recoñeceros todo o mérito cando os puxistis en contacto co Concello para decirnos que queríais facer isto e nós o que dixemos foi simplemente que adiante, porque o merecía, evidentemente, e porque nós sentímonos orgullosos desto. Por lo tanto, gracias a todos e nada máis pola miña banda, porque lóxicamente todo o protagonismo é para vos como organizadores e para Gonzalo como homenaxeado. Moitas gracias. No auditorio da Casa do Concello organizouse a continuación unha mesa redonda na que participaron o fillo do homenaxeado, Ricardo Gurriarán, os doutores Carlos Eiroa e Roberto Fernández, integrantes da Isaga, e o alcalde do Concello. O doutor Gonzalo Gurriarán Gurriarán resume ao longo da súa vida todas estas cousas que nós estamos a poñer en valor na nosa actividade e nas nosas accións. Para min, persoalmente, é un motivo de orgullo e de satisfacción, como se di cunha voz gangosa habitualmente, me llena de orgullo, pois estar neste acto e poder presentar as persoas que nos van dar idea da figura, da enorme figura do doutor Gurriarán. E ademais porque isto é así porque coincidencias da vida, cando un se pon a pensar en que vai dicir para iniciar este acto, di que podo dicir eu, porque en realidad, cando se trata de louvar a unha persona, o ideal é que fale alguén que fose próximo, que o conocese, que fale alguén que o estudiase, que conozca ben a súa vida. E claro, alguén que reúne estas condicións, pois o temos aquí sentado na mesa, e é Ricardo, fillo, conocedor, e ademais historiador, e ademais estudoso do tema. O doutor Roberto Fernández fixo unha descrición histórica do médico no medio rural, sinalando o illamento xeográfico como un elemento determinante para as limitacións no coñecemento científico. A procedencia do médico rural
O médico rural, aí temos a casa onde naceu un médico rural, agora xa está en ruínas, pero o médico rural normalmente nacía no medio rural. Non era fillo de pobres, isto tamén é outra obviedade, era fillo de xente con posibles, de boas casas, e normalmente de labregos terratenientes ou de comerciantes da vila, a veces de funcionarios da vila. Non soían ser fillos de médicos. Os fillos de médicos tiñan máis aspiracións, querían facer especialidades e traballar en medio urbano, traballar en hospital. Outro rasgo do médico rural é que estaba infravalorado profesionalmente. En contraste coa valoración que tiña no seu pobo, na súa sociedade local, que era moi alta, na súa profesión, no que se chamaba antes a clase médica, ser médico rural era ser médico de segunda ou de terceira. O médico rural acusa grandes deficiencias formativas. E estas deficiencias formativas xa non son só as evidentes, porque non tiña formación de posgrao, íbase para o pobo e a formación continuada era absolutamente nula, tiña que formarse de forma autodidacta, pero tamén porque os coñecementos cos que empezaba a traballar eran os adquiridos na universidade. E ao longo de toda a época que viviu Gonzalo, a formación universitaria deixaba moito que desexar. Primeiro, pola falta de investimentos en formación universitaria, xa non só no que eu coñezo da Facultade de Santiago, senón nas demais, incluída de San Carlos de Madrid, onde estudou Gonzalo. Falta de infraestructuras, non había cadáveres para facer as prácticas anatómicas, tiñanos que ir a roubar aos cementerios, faltaba material de laboratorio, non había camas para facer as prácticas dos rotatorios, e tamén por un método docente absolutamente nefasto que se mantivo durante toda a época que estamos considerando, non sei se agora cambiou, pero o método docente eran as clases magistrais, que é máis ou menos o que estou facendo agora, que era subirse a unha tarima e empezar a alargar un rollo e os estudantes a copiar a toda velocidade. Non se impartían clases, sino que se dictaban clases. Ademais, o médico rural tiña outros frontes, tiña outros problemas, moitos máis incluso dos que poderemos dicir aquí. Por exemplo, caciquismos e favoritismos, a hora de selección para os primeiros contratos, para traballar en interinidades. Teñamos en conta, e tamén que me perdoe o alcalde, teñamos en conta que antes dos anos 50 os procesos selectivos ás oposicións se facían a nivel dos concellos, donde o presidente do tribunal era unhas veces o xefe local de sanidade e outras veces o propio alcalde. O secretario era o secretario do concello. Podemos imaginar o grau de transparencia a hora de elixir aos candidatos, non? Os exemplos son múltiples. Vou poñer un que é o caso de Leiro, no ano 1931, que foi un caso que chegou ao xulgado e o xuíz dice o seguinte, non? Sobre o que foi seleccionado. Dice, se seleccionó al único concursante sin una sola puntuación, con una ficha de méritos negativa, alegando el secretario del ayuntamiento no entender ni de puntuación, ni de fichas, ni de méritos. O seu fillo e historiador, Ricardo Gurriarán, abondou nas características humanas e biográficas do seu pai, así como nas posibilidades que o acompañaron para a súa formación en Europa. Nun primeiro momento dedicouse a investigación experimental, foi capaz de reproducir en cans unha úlcera gástrica e logo, na parte clínica, que queredes que vos diga, se hoxe levanta a cabeza e ve que o problema das úlceras de estómago o producen bichitos como o Helicobacter pylori. Mete a cabeza para dentro outra vez, despois de andar dándolle voltas durante casi 10 anos para ver que pasaba e como se podía curar a úlcera intestinal. Eu diría, ou xa foi citado aquí, con motivo da súa tese, Ángel Baltar Cortés, que foi, xunto con Varela Radiocitao, que montou o primeiro sanatorio cirúrxico en Galicia en 1908, con medios, lle decía a través dunha carta: me resultó interesantísima a tese que leu, un compendio de investigación tenaz y sabiamente perseguidas para poner en claro la etiología de la úlcera duodenal. Quiero felicitarlo por sus hermosos trabajos. Gallar Monés, que foi un dos gastroenterólogos dos primeiros e dos mellores que houbo,
decíalle, he leído moi ponderado, e veía por onde podían ir os tiros da úlcera. Decía, he leído sus trabajos experimentales para la obtención de la úlcera crónica gastroduodenal y le felicito porque aportan datos de valor a la patogenia de la enfermedad ulcerosa, datos de valor, que tantos puntos oscuros tiene. Sin clase de duda, el mérito mejor de su trabajo es la buena orientación y orden de la labor experimental. Pérez Lista, o compañeiro del, tanto nos laboratorios da residencia, foi un afamado histólogo, discípulo de don Pío del Río Ortega, quizás o millor histólogo que tivemos, con permiso de algún máis coñecido. Decíalle, querido Gonzalo, he recibido tu interesante tesis que he leído con gran placer. Me ha parecido excelente. Enhorabuena. Si mal no recuerdo, ya había leído parte de ella en Archivos. Archivos es una revista, Archivos Médicos y de la Clínica. ¿Qué tal tu vida? ¿Piensas volver al extranjero después de estar 4 anos? E por último, o doctor Novoa Santos citado, que lle dice, mi distinguido colega y amigo, mucho le agradezco el envío de su trabajo, que ya conocía por la prensa médica extranjera y por progresos de la clínica. Como lo juzgué ya al principio como un trabajo de gran interés, expongo las conclusiones de él en mi 5ª edición de la Patología General en el 2º tomo que aparecerá a principios de año. Corría o ano 30, efectivamente aparece referidas as investigacións da mesma forma que aparecen en tratados de patoloxía cirúrxica, como pode ser o Kirchner-Norman, que aparece referidos aos seus traballos. Na patoloxía de Misael Bañuelos, que debeu ser das patoloxías despois da de Novoa Santos, que a primeira apareceu no 16, a partir dos anos 40 tuvo, me parece que incluso máis edicións, e dicir, todos os seus traballos foron referidos. Eu diría que logo, efectivamente, tivo premios, é dicir, é curioso, porque hai un premio anual bianual aquí citado, que é o premio Rodríguez Abaitúa, da Academia de Medicina, e durante o período republicano ganou 2 premios consecutivos, o do ano 32 e o do ano 34. Tivo éxito, é dicir, tanto eu, unha vez que morreu, mirando os seus papéis, empecé atopando pois publicacións en revistas estranxeiras e tal, reunín un total de unhas 30 publicacións diferentes, pero todas, que é moi importante en investigación, referidas ao mesmo obxecto de estudo, é dicir, os sulcus gástricos ou úlceras comúnmente chamadas. Tanto no punto de vista experimental con toda a colateralidade que conleva un estudo de estas características. Precisamente, nunha carta a un amigo del, Paco Jiménez, porque ele estaba en Estrasburgo cando lle deron o primeiro en 1932, dícelle, amigo Paco, estoy enterado de que me han concedido el premio Rodríguez Abaitúa de la Academia. Leo en el programa oficial de dicha casa que los interesados deberán recoger los premios en la sesión inaugural personalmente o por representación. La falta injustificada de persona que recoja los premios se entenderá como una renuncia. Cojones. Y yo que ya estoy haciendo gastos a cuenta del señor Rodríguez de Abaitúa, te ruego encarecidamente, con un encarecimiento de 2.500 pesetas, 2.500 pesetas pode ser a 3ª parte do estipendio anual de un catedrático naquel tempo, para ter unha referencia do que son 2.500 pesetas naquel tempo. Te personas en la Secretaría de la Academia y te informes de lo que hay que hacer para cobrar, dado que mi ausencia está más que justificada por mi residencia en el extranjero, como pensionado de la Junta, y no estoy suscrito a la Gaceta de Madrid por considerarla de una amenidad más que dudosa. Arréglame este asunto o te mato. Escribe enseguida un fuerte abrazo de Gurriarán. Hoy escribo a la secretaria diciendo que me manden aquí la tela. No creo que sean tan amables. Rematou a súa intervención falando das peripecias que tivo como médico ao longo da súa vida. Eu recordo ir a ver a un enfermo a Correxais, montar un macho e subir el andando ao lado.
cando eu debía ter 7 anos, unha cousa así, quero dicir que ata os anos 60 utilizou do cabalo. Pero bueno, é dicir, subían desde a mina de Casallo a Trevinca con mochilas, con esquís, con etcétera e tal, é dicir, andar non era un problema para ir. Aquí, illamento absoluto. Menos mal que foi capaz de artellar un espazo medianamente liberado, que era o monte, onde confluían, pois, desde anarquistas como os irmáns Villaverde de Vigo, galeguistas, profesores represaliados da Universidade de Santiago con alumnos que tamén querían fomentar a práctica do montañismo e do esquí, a xente liberal, contactos con xente que tivera previos do ámbito sanitario que estiveran en Madrid ou na residencia de estudantes, e todos confluíron, incluso galeguistas famosos, médicos de Ourense, hai 2 ou 3 moi coñecidos, sobre todo don Ramón Otero Pedrallo. Sobre o tema da política e todo isto e tal, el era a PD desde o ano 26, é dicir, un ano despois de tal aprobar a oposición, pero eso foi conxelado, e aquí, claro, é dicir, sin suficiente adhesión, sin apoios de ningún tipo e tal, aquí sempre estuvo rondando de interinidades por toda a periferia. Estuvo en Valdeorras, estuvo en Vilamartín, pero no barco nunca pudo acceder a unha praza de APD. Tiña o seu laboratorio, que é fundamentalmente do que vivía, e supoño que das avinzas que tiña, os aviñaz que tiña aquí en Valdeorras, e ia todos os días a consultar a Córgomo por ver o seu tío Manuel, sobre todo, e por manter, supoño, que unha descentralidade de APD de Vilamartín, que son as dúas vilas, Vilamartín e tal. Iba a Vilamartín e logo iba a Córgomo todos os días. O alcalde agradeceu aos organizadores a celebración da xornada, que resultou ser emotiva e de xustiza histórica. A verdade é que despois de escoitar todo o que temos escoitado dos meus predecesores, eu creo toca decir eso de que sobran as palabras, non? Eu pouco podo decir, quizáis, se acaso, que Gonzalo, a pesar dos pesares, a pesar de todos os atrancos que desgraciadamente ao longo da súa vida lle foron poñendo, terminou que hoxe sigamos falando del, sigamos facendo louvanzas da súa trayectoria, sobre todo da súa capacidade persoal e científica, demostra que estamos a falar dun persoeiro de primeiro nivel, non só para o barco, como decía, no lugar donde estivo a clínica da que falaron antes que a min, pois para o barco foi un luxo, pero creo que foi importantísimo para o resto da comunidade científica. Por lo tanto, unha vez máis, gracias, eu antes, pero xo digo, é un orgullo para o barco, para os fillos, para toda a familia e para aqueles que o coñeceron persoalmente. Eu os recordos que teño, que son poucos, evidentemente, pero os recordo, e quero decirlo, a través dun dos seus colaboradores, de José Rodríguez Cruz, que me contaba moitas veces, me ten falado do traballo no día a día na clínica, das cousas que se facían nesa clínica, moitas veces con poucos medios, pero sempre para terminar dicindo a capacidade, o grande que era como ciruxán, as cousas que facía como médico e polos pacientes. Por lo tanto, eu quero quedarme con ese recordo, con esa percepción que eu tiña de Gonzalo a través das palabras de Pepe, porque traballou con el moito tempo. Moitas gracias a todos e moitas gracias, sobre todo, aos que fixeches posible que hoxe estemos falando unha vez máis de Gonzalo Gurriarán. Rematou o acto unha intervención musical de alumnas do Conservatorio de Música do Barco de Valdeorras.